Hola. Hola, aquí. Aquí entre estos carballos. Hola, boas. Amigas e amigos de Soutomaior. Amigas e amigos de Arcade, da escola, do profe Kiko. Ben sabedes quen son eu? Non si. Son o señor Apalpador da Serra do Courel, que baixaba castañas asadas no Nadal, porque as nenas e os nenos tiñan moita fame. Nunca esquezades, amiguiñas e amiguiños de Soutomaior, que houve moita fame neste país. Incluso a xente tiña que emigrar. A Palpador chamábase no Courel, a Palpabarrigas nos Ancares, Pandigueiro en Ourense, ser máxico do Nadal galego que hoxe está en Soutomaior, escoitando o río Oitavén, que andivemos buscando a ponte colgante, mas topamos esta contorna que é un espectáculo outonal, quase invernal, e eu vou baixar de aquí para contarvos unha historia. Primeiro, pedirvos un favor. Por favor, este Nadal, agasallade verbas. Verbas da nosa lingua. Verbas vivas, como carballo, ponte, fonte, fervenza, ínsua, freixo, buxo, aciñeira, neboeira, néboa, chuvia, choiva. E como podemos agasallar unha verba? Atención, cuidando da natureza, cuidando dos carballos, das augas, dos freixos, dos buxos, reciclando ou compostando, lembrade, os composteiros. Escoitade moa cociña. Tamén temos que ter e desexar moita saúde. Vamos alá. Poñede a man cada un na súa barriguinha, eh? E decide comigo así. A palpa barriga son. A palpa barriga camiña man e traio castañas asadas. As nenas e nenos que comen san. Moita froita. Ameixa, avelá, mazá, laranxa, moita leituguiña, moita cenoura, o mel non caduca, mas tamén caldiño, sopas, e como non, leite das gandeiras do país galego. Vos sodes terra de ostras, que vos vou dicir? Que amás sodes da Arcadia, da terra da paz. Que queredes un conto que alimente? Porque sabemos que os da Arcadia alimentámonos de contos. Ben veces teño estado nas colinas. Mesmo chegar no tren. Vamos alá, eh? Estades todos preparados? Un contiño de árbores. En principio éramos nós, as árbores. Vedes, éramos carballos, freixos, vidueiras, aciñeiras, buxos, érbedos, e despois chegastes os humanos. No principio convivimos. Nós éramos sombra, oxíxeno. Vos erades poesía, como Rosalía, mas algúns humanos, algúns, esqueceron, cortáronos, taláronos e queimáronos. E as árbores choramos, ata que un día, unha neniña de Soutomaior, camiñando polo medio medio do bosque, ollou esta árbore tan fermosa que teño por trás miña e ficou dormida o seu carón. E na noite, ou na tarde, ao mellor ficou dormida, tomando unha sesta. A árbore entrou no seu corazón. Cando espertou, a neniña plantouse, así. E cando todo o mundo pasaba por aquí, dicían, ai, alá unha nena plantada, pasando o castelo. E todo o mundo, cando ollou para ela, decidiu plantarse. Plantarse en contra das guerras, plantarse en contra dos lumes, dos incendios, da contaminación, do cambio climático. Sédeme un pouco Greta Thunberg, todas e todos. Plantarse contra das violencias, da violencia de xénero. E a ese tempo chamámoslle esperanza, mijiños, porque precisamos esperanza. E eu, para regar a esperanza, traigo música. A música do meu corazón, ou se vou vos tocar o corazón. Vou vos tocar o meu corazón, que é un peitoque de madeira de teixo, Taxus bacata. O fillo do apalpador é o pequeno teixo, o neno que ten o nome de teixo. Escoitademe.
Además, así desexo vos nadar. Estou escoitando o mesmo río Itavén falar. Vamos facer unha compaña, un dúo. O río Itavén, as pinguiñas das árbores e o apalpador. Trío, un trío. Niñas e niños de Souto Maior, bo Nadal e feliz Ano Novo 2021. E sabes o que? Os apalpadores non temos uvas, que no Courel non hai moita uva. Sabes como despedimos o ano? Abrazando unha árbore. E como empezamos abrazando unha árbore, se me permitides, voume outra vez para a miña árbore, para dentro da miña árbore, que estou enamorado desta árbore. Vou abrazar. Esperade, mirad. Aquí, para. Amiguinha, un tronco. Amiguinha. Ui, que tenruriña te mete. Neninhas e neninhas, marcho como o cestiño de madeira de salgueiro. Casi cae. Dome. Dome.